Grupos de amigos e amigas expanden as súas habilidades polos seis campos de croquet que hai en Galicia e queremos saber por qué e como se contaxia este entusiasmo tan rapidamente. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air, high hats and arrow collars, white spats and lots of dollars? Sigo balanceando. Esto tiene que ser perfecto, no levantar nunca la cabeza para que esto vaya derechito. Si como levantes la cabeza te das cuenta al momento, ya no te va la bola donde tú quieres. Fashion sits, putting on the Ritz. Nin con historias de cine, nin con famosos, nin con xente da nobreza. Imos mirar o croquet da man de quen establece sobre a herba todo un campo de posibilidades. Que terá o croquet? Un deporte nacido no século XIX, no seu día olímpico, que tamén está en Tolstoi, Pardo Bazán ou Alicia no País das Maravillas. Super duper, come let's mix where Rockefellers Estamos con estas dúas amigas porque van a competir en breve, pero antes queríamos, porque estamos acompañados pola delegada de croquet Luz, queríamos saber si estamos facendo ben este xesto. Pois lo estás Aquí. facendo moi mal. Moi mal, non? Pois queremos aprendelo, claro. A ver, como hai que poñer as Las mans? mans se pueden poner de varias posturas, pero la normal es esta. El grip se llama grip, se coge así. Otras personas lo agarran así, el mazo, con las sortijas, pero normalmente es así. A ver, a ver. No, no. Sí, así, así. Entonces, es incómodo al principio. Uy, a pouco a pouco. Mira, ademais, no, es movimiento de brazos. Ay, no de claro. muñecas. Estos brazos, cuanto más levantes los brazos y vayan derechitos, más lejos y más recta va la bola. Pero son iguais pa mulleres e homes. Exactamente igual. La única diferencia es que el mazo tú lo encargas por tu altura y peso. ¿Ah, sí? Entonces el de mi marido pesa más que el mío y es más largo. Somos unha xente estupenda, a verdade. Sí. Pasádeo ben tamén. Pasámolo moi ben. Tedes pulseiras de Mira, estas son pulseiras de croquet que fai unha amiga mía e ten os colores das bolas e os collares tamén, eh? Putting on the Ritz. Moi ben, Mariluz. No sale sempre. Moi ben. Estes xogadores están xa nerviosos para comezar a xogar a título individual un contra outro e a competencia máxima. La salida se empieza aquí. Con esas se va catro boliñas principais. Al primer aro, después al segundo, o terceiro, o cuarto, se va ao medio, cinco, ao seis, a sete e aquí, outra vez, a sete va para acá, perdón, gracias. De oito va a nove, están pintados os colores A secuencia de de como a secuencia das bolas. Roja, perdón, azul, roja, negra e amarilla. Que dis ti que cada minuto pode cambiar a xogada? Sí, no, eu o que penso é que Ti xa traes un en plan. este xogo que parece que a habilidade de pasar o aro é o máis importante, ten máis importancia a estrategia de xogo, porque non solamente tes que planificar o teu xogo, sino que tes que planificar o xogo que vai facer o rival. Máis amigos ou inimigos? Que facedes? No, os enemigos son hasta coller o coche pa marchar pa casa. Unha vez que chegas ao aparcamento, olvídate xa. Cando sabes que estás chegando xa, que vas gañando, que Nunca sabes Nunca, cando estás nunca, gañando? Nunca, porque ás veces ti vas ganando 6-1 e o contrario remonta. Empeza a facer os aros e ao final va esto pódeche ganar tranquilamente. Polos campos de Galicia cóntannos que é un divertimento que crea na súa versión máis social un ambiente de grupos, de parella, pero amais é coma un axedrez sobre a herba, con múltiples habilidades. A perspectiva de conxunto e a concentración requerida elevan o espírito competitivo acompañado dun son peculiar. Estamos aquí con estas catro parellas, son catro mulleres, catro homes, pero aínda non sabemos moi ben como se vai planificar O xogo de esta quedada de croquet, non? Gonzalo, porque hai moitas maneiras de xogalo, que é a graza que ten tamén. Un contra un, entre grupos. Normalmente se xogan individuales, un contra outro, se en campeonatos xa den preestablecido, e se non en campeonatos, se como hoxe, que entre amigos nos poñemos de acordo, entonces xoga calqueira contra calqueira. Una persona o un equipo, según sea dobles o individual, juegan con azul y negra y otros juegan con roja y amarilla. Y hay que darse cuenta que cuando yo juego la azul, antes de volver a jugar la azul, el contrario va a jugar con sus dos bolas. Con lo cual la estrategia es fundamental. Y tienes que estar pensando en cómo van a jugarse las cuatro bolas antes de tomar la decisión del golpe que vas a dar. Tes unha bola ben colocada, pero te toca xogar a outra, dices, vou a mandar a seguinte do rival pa que non me quite a que este boa. Entón xa tes que mandar moi lexos. Es una hora que tienes que estar absolutamente dedicada y concentrada para poder tener la estrategia, para poder pasar los aros y poder ganar. Y luego tiene una cosa buena, que se pueden jugar, podemos jugar hombres y mujeres, es un deporte que no implica solo mujeres o solo hombres. Esa hora que pasas jugando estás absolutamente concentrada en el juego, no puedes pensar en otra cosa. Entonces, verdaderamente, si tienes en un momento puntual algún problema, pues esa hora totalmente estás fuera de ese problema. Que é o máis divertido? Fastidiar al contrario. É máis divertido fastidiar ao contrario. Sí. O que máis me gusta é facelo dudar. É facelo dudar. Hacer unha xogada que vea que non sabe que facer, si ten que facer unha cousa ou outra. O sea, despistar o contrario. Un que xoga moi ben pode perder con un que xoga moi mal, con un que empeza, e un que leva aquí moito tempo pode perder con un que leva pouco. Me refiero que o importante deste xogo é que hai unha boa competición. Como habilidades, como... No sé, meto aros bastante bien, pero bueno, yo creo que es que hay que hacer un poco de todo para poder hacer algo en este juego. Ti? A ver, non quere falar ben de sí mesmo. No, é un gran estratega. Anda. É o mellor sacador que temos. Sí, un habilidoso. Sí. E coloca tamén. El croquet nos fuerza, ¿eh? De tal manera que lo que voy a hacer es esto, levanto un pelín y proyecto el mazo hacia la bola. Ese es el golpe recto. Si yo cojo el mazo y lo subo así acariciando, pero continúo con el mazo hacia abajo, es el roll. Y el salto de rana es lo mismo, es perderle miedo. Ah, ¿Eh? bueno, Entonces, bueno. hay veces que estás jugando un partido y a esta distancia fallas el aro. Baby, can't get you out my.